Historia, rolos de Alberto, o prado da veciña dixo que os tiña que sacar e os rolos acabaron ardendo. Hoxe enterámonos, atención, que esta veciña tiña permiso para facer unha queima controlada. É que di esta muller que se lle escapou o lume pros rolos. Pero é verdade, Paula, que aí xa había un conflito detrás. Había un conflito, como decíamos aquí, pois xa había problemas há 5 anos que se echaron un acordo verbal que despois se rompeu, pero nós o queremos saber tamén é a versión de Carmen. Temos ali a Emilio en Cambados. Emilio, que podemos saber? Temos máis clara a testemunha, a declaración, a versión de Carmen? Esa versión pola que levamos hoxe loitando tanto desde a redacción do programa como desde nós aquí in situ en Cambados. A Carmen aínda non temos esa versión, insistimos, Carmen, en que queremos contar tamén co seu testemunho, pero si, imos vos presentar, xa onte xa falou connosco a través do teléfono. Hola, Alberto Martínez. Sen dúbida é unha das partes, esa parte, porque esa parte afectada, imos coñecer o teu testemunho nun momento, o teu relato que nos dá algunhas claves importantes, pero primeiro queremos entender un pouco este contexto, un contexto veciñal en Castrelo, en Cambados, onde moitas veciñas e veciños xa nos din Carmen é unha persoa conflitiva. Hola. Vostede foi unha das primeiras persoas que puido ver ese lume do venres, non? Cando plantou ali, ela plantou, pois marchou. Marchar, pois, xa foi con esa intención. Pagou o lume na palla sí. Que pasou aí? Porque eles tiñan un acordo verbal, se non me equivoco, do que vostede fora testemunha, non? Vostede asistía. Aí. Entonces, ela dixo que podía apoiar os cabalos. Pero, pois, de repente, non sei por que pasou, mandou denuncióno, non é que o mandou, denuncióno a un abogado, para sacar todo eso de aí. Será algo da cabeza de juego, porque xa o costume plantar lume, eu tuvo, xa plantou aí, plantou lá, planta así. Como é a actitude dela habitualmente? Porque xa nos conta de outros lumes, ela como se comporta coa veciñanza? É unha persoa problemática? No, ela nada. Isto non é dela, isto é das fillas. Non sei, eu sei que Alberto tiña aí os cabalos, pero non sei que acordo verbal tiñan. Eu sei que o rapaz traballaba aí, a finca e todo, e limpiaba e tiña sempre limpia. Falamos cunha persoa que vive, que está moi perto onde ocorreron os feitos outro día. Creo que mesmo a Garda Civil xa lle dixo algunha reacción clara aquela noite, non? Sí, que era unha señora moi problemática, o sea que xa era conocida no cuartel, que xa chegou a plantar fuego en outros sitios tamén. Non é a primeira vez que hai algún problema con esta persoa, supostamente, non? Que debe ter algún problema mental ou algo así que lle pon lume xa. E non lle puxo ese día, sei que o día siguiente volveu a... O sábado. Volveu a aparecer a Guardia Civil, a Policía Municipal ou non sei que. A ver, había moito lume, pero eso, xa logo viñeron eles a controlar os bomberos, a verdad. Esta persoa propietaria, ou digamos, creo que as propietarias son as fillas, non? Non teño nin idea. É unha persoa conflitiva. Hai xente que apunta que, bueno, pois que hai problemas con ela ás veces. Eso din, pero non teño nin idea. Estamos a chamar a Carmen, propietaria desa parcela. Algúnas voces dignos que son as fillas, as actuais propietarias. Le atiende el contestador. Non temos éxito, non a localizamos na casa e tampouco por teléfono. Temos relatos de veciñanza a cámara, outros que deciden non dar a cara, outros que directamente xa non falan por temor. Fálanos de que Carmen regresou o día seguinte, o sábado, a prenderlle supostamente de novo lume a esa parcela. Dinos que ese propio sábado no mercado de Cambados recoñeceu que fora ela quen lle prendera lume. Insistimos, todo veciñanza que nos conta e, sobre todo, que non é a primeira vez que protagoniza feitos que atemorizan esta veciñanza. Fálanos de viñas cortadas, supostamente autoría dela, e animais envenenados, tamén por Carmen. Alberto, temos esa historia o que sucede o venres nesta parcela en que ti, bueno, levabas uns anos traballando, digámoslo así, dispoñendo dela, parcela que é de Carmen. O tema cambia un día que se presenta na casa de túa nai, non? Que ocorre aquel día? Bueno, pues supostamente me dixo miña nai que o ben quitaba os rolos de aquí ou que nos iba a queimar. Entonces... Xa nunha actitude xa agresiva? Sí, claro. Qual é o momento en que directamente cho di a ti? Cal é esa primeira vez e como cho di? No, ela vin directamente nunca porque non sei como é, entonces nunca me quixen enfrentar a ela, simplemente a través de un abogado dela que me mandou un escrito por WhatsApp
eu lle dixen claramente que se ela pagaba os costes da retirada, que sin ningún problema, que eu tiña autorización para telos aquí, bueno, que se ela pagaba a retirada sin ningún problema, que había un coste, eu non iba a asumilo. Os cabalos sí que cheran máis asequible, digamos, económicamente. Sí, claro, os cabalos aquí non xa no momento que empezou a abrir a cancilla, que a soltar os cabalos a todo tinglado, pero dos rolos, dixen, ou esperas a que os consuma todos durante o inverno, ou senón, pois terás que axudarme a pagar o coste ou o que sea. Isto ocorreu o venres, pero témonos que remontar o martes da semana pasada, porque ela xa comeza, supostamente, polo que nos contas, con pequenos lumes en distintos puntos da parcela, non? Sí, empezou aí da cancilla que tiña pos cabalos, e, bueno, foi todo alrededor, desde o lunes ou o martes que empezou, queimando palés de plástico que tiña aí para meter os rolos encima, bueno, todo o que topaba por diante, hasta que o viernes, pois, comezou o lume pegado aos rolos, según era que escapou, pero, bueno, o máis normal é se prendes lume a 1 metro de distancia onde hai un plástico con rolos de erva seca, é que pode arder. Falamos, cando demos paso a ese vídeo que acabamos de ver aí un momento, en que a veciñanza ten medo. Bueno, hai persoas que non nos recoñecen a cámara, outras que sí. Hai quen nos apunta tamén en que isto cambia en canto as fillas pasan a ser, ou se están nese proceso, de ser as titulares por unha herdanza. Isto ti sabes, constache que pode vir por aí o cambio de opinión para que ti liberes esta parcela? Bueno, a min constame que supuestamente para 2 fillas, pero a min ela sempre me dixo que será o día que ela fallezca, que mentre ela estea viva é a máis señora. Mentre ela me dou autorización, dixo-me que eu mande, está feito. Entonces, estimaches, fixeches un cálculo estimativo xa de canto perdiches aquí, cos case 70 rulos? Home, pois según a Garda Civil que estuvo aquí, que os contou, que hai sobre os 68 rolos, a un precio como, bueno, hai 2 anos a palla encareceu moitísimo, andaba o rolo sobre 75 euros, espero que non chega lá, contamos con 55 euros por rolo, uns 3.500, 3.600 euros, máis ou menos, sin contar o plástico e todo o que queimou aquí. Emilio, compañeiro. Sí, parecía, sí, que me dicía, sí. Sí, sei que nos estáis escoitando tanto Dime, ti Paula. como a Alberto. Quero que estedes moi atentos porque hoxe temos unha chamada moi especial. Hoxe un veciño de Monforte, José Manuel, chamou a esta redacción. Quero que estedes moi atentos. José Manuel, boa tarde. Boa tarde. Ti queres decirlle algo importante a Alberto, a este home que perdeu eses 68 rolos de erva seca queimados. Tes unha sorpresa para el. Sí, pois mira, eu lle regalaría sobre 60 ou 60 algo que teño aí sobrantes. Claro, evidentemente o porte pues, terá que costear el ou alguén que eso, pero eu a erva lle regalaría para os cabalos. Regalaríaslle a erva, uns rolos de erva, sí, de maneira totalmente gratuita? Sí, Alberto, sí, totalmente gratuita. José Manuel. Totalmente gratuita, sí. Entendo que ti tes eses rolos de sobra, Alberto estás escoitando, sí. Entendo que Alberto terías que facerte cargo dos portes, pero non sei como recibes que José Manuel dende Monforte che regale máis de 60 rolos de erva seca que acabamos de escoitarche, o prezo é moito. Home, eso é de agradecer porque sabemos o coste que dá, o traballo que dá, e bueno, eso, vamos, máis que gracias, mil gracias, vamos, os portes claro que os asumiría eu, pero bueno, habría que falar o tema, mirar un porte sin problema ningún. Darles gracias, Alberto, bueno, non saber como agradecer. Agasallo aceptado. Nada, oye, a mí non me ten nada que agradecer, o sea, bueno, por da pérdida... Pues, miles de gracias. Non hai de que, tú fos en contacto conmigo e falamos. Veña, pois, Emilio, grazas, Alberto tamén. Ahora Galega fai a súa marcha, xa poñemos en contacto a Alberto de Cambados, a José Manuel de Monforte de Lemos, con ese agasallo de rolos de erva seca. Grazas, Alberto, grazas, José Manuel, e a ti tamén, Emilio. Moi bo traballo, como sempre. Nada, boa tarde, un saludo. Gracias a vos. Atentos a esta denuncia que fan os veciños do barrio de Canido en Ferrol. Fíxense no titular: ratas e maleza na casa do Patín de Canido en Ferrol. É unha podremia. Isto é o que din os veciños deste barrio. Denuncian que hai varias casas en situación ruinosa, pero que a peor é esa, a casa do